Tras acometer a renovación de parte do alumeado público cunha subvención do Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía, aínda pendente de cobro, o Concello de Lousame vende a aprobar a súa continuidade cun proxecto orzamentado en 200.000 euros, que se financiará con cargo á liña de créditos sen xuros convocada polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. E agora temos outro aprobado, no que vai a outra parte importante do alumeado, e que xa non lo concederon, e que agora variaron por fin, despois de renunciar a un proxecto que sería para todo o Concello, porque non podían asumir o Concello co que nos deben de 170.000 euros máis 1 millón que nos iban a ter que deber, e Lousame non se pode someter a esa débeda porque non che pague unha administración superior como é o Ministerio de Transformación Enerxética, Resiliencia, etc. Dende o Concello de Lousame consideran urxente acometer este cambio por sistemas eléctricos máis eficientes para facer fronte á suba da tarifa, que no pasado ano supuxo un incremento de 150.000 euros con respecto ao presupostado. E será tamén en beneficio de todos os veciños, aínda que non se den conta, eu quero lles decir que todo o que se aforre en luz vai nos a permitir facer frente, primeiro, contaminar menos, que é importante, ainda que non o valoremos o suficiente, e segundo, aforrar, polo menos para facer frente á subida, porque este ano temos que gastar uns 150.000 euros máis do presupostado en facturación eléctrica.